Onde viven os monstros? A noite en que Mas vestiu o seu traxe de lobo e empezou a facer trasnadas dunha clase e doutra. Súa nai chamoulle Monstro! e Mas díxolle. Voute comer. Así que mandouno para a cama sen cear. Aquela mesma noite, no cuarto de Mas, xurdiu un bosque que medrou ata que do teito empezaron a descolgarse as hedras e as paredes convertéronse en todo un mundo que o rodeaba. E un océano abanaba un barco só para Mas, que marchou navegando a través das noites e dos días. Semana tras semana, durante case un ano enteiro, ata chegar ao lugar onde viven os monstros. E cando chegou ao lugar onde viven os monstros, eles ruxiron os seus terribles ruxidos e rincharon os seus terribles dentes. E reviraron os seus terribles ollos e amosaron as súas terribles gadoupas. Ata que Mas dixo A calar. e amansounos co seu truco máxico de fitar os seus ollos amarelos sen pestanexar. E eles ficaron aterrorizados e dixéronlle que era o monstro máis grande de todos. E proclamaron o rei de todos os monstros. E agora Berrou Mas. que empeza a troula. La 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 la. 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 Acabouse. Dixo Mas, e mandou os monstros para a cama sen cear. E Mas, o rei de todos os monstros, sentiuse tan só que desexou estar onde alguén o quixese máis que a nada. Entón, envolveuno un recendo a comida apetitosa dende o outro lado do mundo, e xa non quiso saber nada de ser o rei do lugar onde viven os monstros. Pero os monstros berráronlle. Por favor. Por non marches, comeremoste, queremoste moito. E Mas dixo. Non. Os monstros ruxiron os seus terribles ruxidos e rincharon os seus terribles dentes, e reviraron os seus terribles ollos e amosaron as súas terribles gadoupas. Pero Mas meteuse no seu barco e despediuse. E, navegando durante case un ano enteiro, semana tras semana, e a través dos días, volveu á noite do seu cuarto, onde agardaba a súa cea, que aínda estaba quente. E colorín colorado, este conto está rematado.